Millán, Costa de Marfil, 12 da noite, sale de traballar, como sempre, dormindo pouco. Vamos a tomar algo, tal, non, que estou cansadísimo. Non, porque hai un bar xusto de aquí de lado, non hai coller taxi ni nada, bueno, vale. Aparte a clase de país, na que normalmente gastas $50 sin montar o guardia da porta, o militar que pasa, o piloto, pilot, non? O rollo, o teu guardaespaldas, guía turístico, a persona que fai que non che está facendo demasiado, xa che está a faer. Hai países nos que é necesario, non? A persona que che guía. Aí salimos sin nadie, collemos un taxi e nadie sabía francés, por suposto, que é o idioma. Ali son 40 tribus, cada un co seu idioma, e o único idioma común que teñen, o único que teñen en común é que todas se levan a matar caos outras e que todas falan francés porque foi colonia. E aparte venche con aquel e dixe, ti caesme mal porque estabas falando con aquel é da etnia que eu odio. Follón, sempre servido. Vale, pois vamos a un bar, o bar que estaba del lado do puerto tiña unha terraza que eran as rodas estas de lata. Vale, estas rodas que os cilindros de cable telefónico, que son rodas así. Pois unha desas tumbada era a mesa. Cando gitarcas a mesa salen de baixo 5 ou 6 ratas do tamaño de gatos. Bueno, pois ese era o bar. Non, porque agora xa cerramos tal, que eran as 12 e pico, claro. Cois un taxista, falle con mímica, vamos tal, chegas ao bar, bueno, aí nos tiramos. E cando vou a pasar a ronda de dicir, bueno, isto, aparte que vosotros viñan xa borrachos no barco, foron a recollerme e dicir, vamos de festa, mira como iban. Pois chegamos ao bar, e claro, que te pagas en dólares, non che acepta dólares. Hostia, a gente ten chiclocos locales. Chicloco é, eso, chicloco é a palabra clave como para dicir moneda local de cuyo nome non me acordo. Sí. Non, nadie ten. E agora, onde consigo cambiar aquí? Aí collo o piloto, bueno, o piloto que é o taxista de turno que xa se quedou ali con nós e pagamos unha cerveza e tal, e a de non vos preocupedes que eu vos levo. Non sei francés, pero é pura mímica, Xa por ir a beber xa conoces o país, xa vas dun lado para outro por intentar. Pero é curioso, como podo dicirche, díxome, non vos preocupedes que vos levo eu e tal, e me estaba falando en francés, non teño ni idea de francés, pero unha mezcla entre tonalidade, mímica, tal, que teño recuerdo como se entender o que dicía, porque estás tan acostumbrado a moverte con mímica, porque el tío ahora estás en China, non tens ni a forma de escribir, ni a forma de falar, nada. Como lle dice un taxista que volve, como ir hasta la astillera? Esa é outra historia. Pero colles o tío este e dices, bueno, vamos a cambiar os cartos. Dejar de marcha por uns sitios, de chegar a un palacio gubernamental, chegar ao guardia que se ve que é algún tipo que move pasta, acercalo e dicir, así sacando un billete de $50 como que saca droga, non? Tal. De tanto, dicindo como de cambio de tanto non teño. Vosotros sí, tal, colle de móvil para chamar, vas con él e acabar no medio do, bueno, iba a decir do monte, pero non hai monte, do medio do pantano, un semicírculo de coches cas largas postas, un montón de pella que chega, rollo intercambio mafioso total. Sí. Pero ti aí, ti cando ves esa escena, diste, mira, pega a volta, ou diste, bueno... Eu necesito chos locos, estamos que estamos. E veñe para dentro. Aí vamos. O chiste é poñerte vale, como se chama? Regatear. Poñerte a regatear... Sin conocer o idioma. Sin saber o idioma, sin saber os números. Entonces era... E no medio de... Tanto. Eu tiña outro, en plan, eu tiña con cara de ciego, cambio, en plan, tampouco quería facer moito, pero é graciosísimo a esas horas que non tens estar regateando con esa panda de tíos en traxe, unha pinta de mafios que tiran para atrás, ás 2 da mañán, en Costa de Marfil, así, cos dedos dicindo, no, tantos chirlacos por dólar. E ao final? Bueno, pues das os $50, das un fajo de billetes. Que a saber o cambio de... Con tal de volver por bar xa estaba feliz. Aí sí que o pasei mal. Despois de volver ao bar, bueno, aparte que os tipos paran, compran tabaco e paga ti, non? Sí, ahora... As comisións veñen seguidas. E de chegar ao bar, vale, venga, levantade de campamento que xa bastante marmástedes. E eu entro 8 da mañá, tiña guardia de 8 a 12, a min quedanme 4 horas para dormir, entre que volvemos e tal. Aí vamos. Despois, collemos o coche e viña o que iba de piloto, collemos un taxi, e íbamos eu, os outros dous, e el no outro siguiente atrás, vale. Aí vai o taxi, para un momento,
fala cunha fulana das que están na calle, aí a colla e mete no regazo, en plan, bueno, ahora cando vou chegar a casa. A tu rollo, tío. Que pasa? Sigues aí, parache unha patrulla militar ás tantas da mañá. Puf, Sobrecarga, claro, hai xente de máis. era desde máis. Eso é o mínimo, porque... No, bueno, xa sabes que che buscan multas por calquer lado, saben non? que te descartos, vamos a parar. Pero aínda por encima era o rollo de... Claro, pues dillo o taxista. O dillo fulano, no. Vienche ti directamente en plan... Eso sale moi caro, e tal. E a de, no, hijo de puta, porque eu, ahora, o único que lle queda carto sea este. Quedanlle $50 encima. Sí, vamos a gastar todo o que me deron, Sí. Quedanlle $50 encima, e como yo des, non hai cambio. E iba a ser unha jodienda moi grande. Xa non eran os meus cartos, eran do segundo oficial. Pero fui ali de acabar, pero claro, aí que cada vez incrementando a ira de que mal mierda de noite, joder, vamos a tal, e che para, e claro, non vai nin o taxista, nin o fulano este, Virche ti directamente, arriando pasta, e un non queda pasta, e o outro non quería que sacara $50, que xa bastante mierda duramos esa noite. Acá, hostia, eu agora penso, é de unha patrulla militar, todos os fusiles de asalto, estar falando co jefe, acabar chuspindo a cara. Que non che pago nada. E ao final como concluíu na cara. O final acabou... Non calabozo. No, ao final achantaron. De rollo de sentaime no suelo, pois se non podo marchar, de aquí non me movo. Sin máis. Ao final marcharon, achantaron. E que pasa? Despois viña claro, despois viña o taxista reclamando daños e prejuicios. Rollo... Porque lle fixa perder moito tempo e o taxímetro deixalo correndo todo o tempo da discusión. Foi a de vaite tomar polo cu, se queres cobrar vas aí se me meto a jarrar de se vas cobrar, pero digo, hostias. Claro, cando dades conta, hostia, a 300, 500 metros a porta do porto, que vamos a... se non nos levo, pero xa estamos, estamos a polo cu. E poñémonos a camiñar, claro, viña detrás, de que subía na jera como atropellando. O taxista? Sí. Iba detrás vos xa. Claro, detrás dela, intentando como atropellar e tal, aí xa era de que un jancho, por eso desea que non me a bajar, volvió a marchar, e antes de chegar ao porto, volvió a chamar os militares, outra vez follón. Cos militares outra vez? Sí. Madre mía. E ao final concluiu ben cos militares? Sí, ao final... Ao final sempre resolves. Ao final sempre. Ao final sempre resolves.